Volantes de cores vivas. Levo un cinto de campanillas, e sobre a cabeza levo pucho, cintas de cores, flor de papel, feitalos pétalo a pétalo a mao. No pucho as flores representan o campo, as bonecas representan os rapaces xogando no campo, os plumatos como se foran as árbores do campo. Peliqueiros e maragatos farrapentos coa faciana cuberta con peles e as súas correas de coiro para abrirse paso. As máscaras do entroido ribeirao volveron a Santiago da Riba o domingo lambedoiro. O que é o personaxe principal, digamos, o máis bonito do entroido, que é o volante, por a súa vistosidade, por as súas campanillas, pois en contrapartida temos o maragato peliqueiro, que é o de roupas atrafalares, o das pelicas, e é o guardián do entroido, dos personaxes do entroido. Parecen moi inofensivos, pero verdadeiramente se teñen que pegar son os que pegan para ter unha orden do entroido. Candaeles, os folións rurais e boteiros de Vilariño de Conso e Manzaneda. De Viana do Bolo, cosón dos achos. E máis peliqueiros e parrafóns, estes de Campo Becerros. Unhos veñen con sachos, outros con gadañas, e dicen, isto é o máis bonito que é, o antroido, o antroido. Nos vimos de diferentes vilas de Ourense, non representamos a ningunha delas. O que queremos representar con estes traxes é un pouco a todos eses antroidos que tamén desapareceron, que se facían eso, pois do que cada un podía. Castañas, noces, como vedes aquí xa está, a flor máis bonita que temos en Galicia, a flor do toxo. Cinco entroidos en un, os catro ourensáns e o chantadino, no Moredo, onde ten a súa raizame o entroido da Ribeira. Os volantes nosos, cando participan en desfile, bueno, a misión dos grandes, porque os pequeniños ainda chegallos o tempo, é cruzar as hortas. Se non pisas as hortas, non hai boas colleitas. Entonces os volantes grandes, co seu pucho e os seus maragatos, teñen que cruzar as hortas como a toda a vida. Entonces neste intre, como foi este ano, tens que ir frenando para que os demais grupos participantes se podan arrimar hacia o que é o Moredo onde facemos as representacións. As máscaras de Campo Becerros pisaron este ano por vez primeira o campo da feira de Santiago da Riba. Eu son un peliqueiro. Antigamente dícese que era un cobrador de impostos. Eran os que salían do castelo de Monterrey antigamente a cobrar os impostos po conde ou po que estuvera ali de ordenando. A miña personaxe é o entroido dos pobres, dos que non tiñan nada para poñer, e collen cualquera cousa que haxa na casa e vístena por encima. Co sentido todo do entroido teñen os parrafós e os pobres, porque os que podían por o traxe de peliqueiro eran os que tiñan diñeiro. A sátira de seu é propia do entroido, e no domingo lambedoiro dan boa conta dela nos chamados oficios. Os oficios que están feitos polos mecos, digamos, según os estudios, como datan da época feudal, decían que o povo dabanlle un día libre ao ano para poderse divertir. Entonces facían a burla do que vían durante o ano dos amos e señores. Este foi para recoletar hai que mallar, o que acabamos de ver. As trasnadas e a troula continuarán no entroido ribeirao o día 19, co domingo corredoiro, de novo en Santiago da Riba.